Neste plan de reducción dun 20% dos altos cargos, plantexamos tamén volver á austeridade. Volver á austeridade en todas as administracións públicas. Volver á austeridade na Xunta de Galicia. E volver á austeridade significa reducir o 20% dos altos cargos, reducir entre un 25 e un 30% o personal de gabinete, reducir un 25% os gastos de protocolo, de representación e de publicidade, conxelar os soldos de todas as deputadas e todos os deputados, conxelar os soldos de todos os alcaldes e todos os concelleiros, conxelar os soldos de todos os presidentes de Diputación e deputados provinciales e rebaixar o nivel de gasto de dedicacións exclusivas e de concelleiros con dedicación exclusiva nas 7 cidades, rebaixar o nivel de gasto a cando tomaron posesión fai 2 anos que se celebraron as eleccións municipais. Este plan de austeridade é un plan medido, é un plan reflexionado e é un plan que se está adoptando noutras comunidades autónomas. É un plan que non ten color político, é un plan que sale do sentido común e da necesidade de dar un exemplo de coherencia a todas as familias que están neste momento perdendo o seu emprego ou disminuindo os seus ingresos. En definitiva, pensamos que nos momentos de crise económica a única posibilidade que temos é incentivar a produción, incentivar o traballo. Se non disminuímos os impostos en momentos de crise económica, primeiro, recaudaremos menos, e segundo, non vamos a ter diñeiro para os costes sociais que supón afrontar os desempleos e afrontar os subsidios de desempleo e outros gastos sociais irrenunciables para un estado de benestar como é a sanidade, a educación e a dependencia. Nunha comunidade autónoma ten un goberno, ten unha dirección e ten un proxecto, ten moitas máis posibilidades de salir de unha situación de crise que cando outra comunidade autónoma non ten un goberno, non ten unha dirección e non ten un proxecto. E iso é o que está pasando en Galicia. E isto é, pois, precisamente as reunións que teñen que manter, polo menos, para gobernar xuntos pola mañá, que creo que ese é o obxectivo básico. Xa non é posible acadar o obxectivo de gobernar xuntos todo o día, a ver se pode acadar o obxectivo de gobernar xuntos pola mañá. Creo que este é o contido e alcance desa reunión semisecreta que probablemente estén celebrando neste momento o señor Touriño e o señor Quintana. Pero a mí me preocupa a unidade, a estabilidade e a confianza. E, desde logo, pequenas e esporádicas treguas dentro do goberno non solucionan o problema. Se non damos unha imaxe moi clara de unidade, de estabilidade e de confianza, non pensemos que pequenas e esporádicas treguas entre os nacionalistas e os socialistas van a acadar a estabilidade, a unidade e a confianza. Que se esa noticia que o presidente e o vicepresidente van a falar, eu lle podo asegurar que se teño a confianza maioritaria das galegas e dos galegos, o presidente e o resto do goberno falarán todos os días e nunca será noticia. A proposta de Solbes non pode triunfar, porque a proposta de Solbes é a proposta máis insolidaria que fixo un ministro de Economía e Facenda na democracia. Decir neste momento que vai haber unhos fondos adicionais para as comunidades autónomas e que esos fondos adicionais se van a financiar co recorte dos fondos dos concellos é simplemente insolidario. Por lo tanto, a reducción de 700 millóns de euros que propón o señor Solbes ás facendas das corporacións locais é a proposta máis insolidaria desde o punto de vista do financiamento do Estado que se recorda. E por iso eu estou convencido que o señor Solbes non vai a prosperar a súa proposta. Dende logo, os gobernos municipais do Partido Popular en toda España ten moi claro que esa proposta é absolutamente insolidaria. E estou convencido, digan ou non o digan, algúns xa os empezan a decir, que dentro do Partido Socialista tampouco nadie vai apoiar esa proposta. Si me gustaría, e lamento, que o Partido Socialista de Galicia non fora moito máis contundente dicindo ao señor Solbes que ese é o camiño equivocado, que o camiño xustamente é o contrario. Os concellos non poden estar nunha situación peor da que están desde o punto de vista do financiamento. Se o señor Solbes quere a quebra de moitos concellos en España, que o diga, pero iso conduciría a quebra a moitos concellos en España. A única moneda que
que hai en Europa, desde logo non coñezo a moneda galega en Europa. Só hai unha moneda en Europa. E as empresas solamente teñen outra moneda, que é a competitividade. Se solamente temos unha moneda en toda Europa e solamente temos unha moneda en todas as empresas de Europa e do mundo, que é a competitividade, os idiomas non poden ser barreiras para nadie. Teñen que ser pontes para todos. E, polo tanto, estou preocupado, xa o dixen fai tempo, porque se está ao borde dun conflito lingüístico en Galicia que, desde logo, eu vou a traballar para que ese conflito non cristalice e non prospere. E estamos, desde sempre, pedindo volvamos ao consenso lingüístico que tiñamos e non pensemos que así se protexe o galego. Ao contrario, así non se protexe o galego, nin se protexe o bilingüismo cordial e a convivencia pacífica das dúas linguas galegas.